O Concello de Boborás vai a proxectar no que queda de verán dúas películas galardoadas e moi actuais e totalmente gratuito. A primeira será O que arde con Benedicta Sánchez, ganadora do Premio Goya na categoría de mellor actriz revelación e será no campo da feira de feas o 30 de agosto, domingo, ás 9 da noite. A segunda será na Carballeira de Moldes, o día 12 de setembro, sábado, tamén, ás 9 da noite, e proxectarase Parásitos, a película gañadora do Oscar a mellor película. As proxeccións faránse o aire libre, en espazos seguros e con todos os protocolos establecidos por motivo do COVID-19. <laughs> Ose é o Día Mundial da Fotografía e falamos con Manuel Blanco, o presidente da Asociación Fotográfica, o potiños que nos adiantou o vindeiro arenteiro fotográfico. Este día, en 1839, Luís Daguerre presentou ante a Academia de Ciencias de Francia o seu último invento o daguerrotipo, máquina que permitía capturar unha imaxe a través dun proceso químico. Aquí nacía o que hoxe coñecemos como fotografía. Este día celebrase grazas o fotógrafo australiano Kors Keara, que foi difundindo a importancia deste día por todo o mundo. Fotógrafos de todo o mundo manifestan o amor pola súa profesión pero tamén o fan todos os afeccionados. Os estivemos con Manuel Blanco, presidente da Asociación Fotográfica Potiños, unha das asociacións fotográficas máis antigas de Galicia, e falou desta historia da fotografía dende o daguerrotipo ata a fotografía digital. Pois, pues, bueno, é un día, non deixa de ser un día máis, inda que está institucionalizada a nivel mundial porque foi, eh, creo que no ano 1839, cando a Academia Francesa de, de Ciencias pois deu de entrada a primeira non fotografía, porque aquilo era un daguerrotipo, que era o que se chamaba en aquel momento, porque había o descubridor, era da eh, e eran unhas placas que se sometían en, en líquidos que se iban facendo pouco a pouco despois dunha cámara oscura, pero si sí, é verdad que quedou como, como data do inicio da fotografía eh, a nivel mundial. Non? Logo, pois, pues, lóxicamente, foi variando tanto eh, primeiro as, as máquinas eh, grandísimas, logo o revelado que era moi complicado, logo eh, o fotografía analógica que xa empezaron os carretes a funcionar, aquelas célebres polaroids que se facían as cámaras, as fotos en las olas, eh, hasta chegar ahora ao mundo digital que, claro, que cambiou completamente o mundo fotográfico. Non? Por lo tanto, bueno, hoxe é un día especial, especial por fotógrafos, porque, máis que nada, porque que, si se dá un pouco de publicidade a isto, é para que a xente se volque máis en facer fotografías. Hoxe o mundo da fotografía, ademais, co tema de, dos móviles, está moi fácil, o sea, eh, por lo menos está moi fácil para empezar é un bo sistema para empezar a facer fotos, e incluso para seguir, pero lóxicamente despois hai que aprender unhas pequenas cousas, pequenas cousas, eh, ao final o que se trata é de manexar un pouco a luz, non hai outra historia. Manuel Blanco aproveitou para adiantar a terceira edición do Arenteiro Fotográfico que terá lugar neste caso nos meses de outubro e novembro, e que será anunciada formalmente a vindeira semana. Hoxe mesmo, pois, estamos próximos a a comenzar a darlle publicidade a actividade que vamos ter no meses de outubro e novembro, que é o herenteiro fotográfico, o terceiro ano que facemos. Eh, este ano, con todas as complicacións eh, que temos eh, a, to, a todos os niveles, todo o país, bueno, todo o mundo, non todo o país, pero, sin embargo, Potiños, eu creo que se empezou facendo pon unha foto na rúa da cual esas fotos están aquí atrás eh, dándolle un pouco de normalidade a, a esta historia ora mesmo pois estamos traballando no tono fotográfico no arenteiro fotográfico que esperamos na semana próxima xa eh, darlle forma e eh, darlle publicidade para, bueno, para volver a, a meter o nombre de Carballiño e o nombre de Potiños na esfera da da fotografía nacional. Non? Eh, somos, eu creo que unha das, das asociacións que máis actividades ten e eh, que xa está reconocido en todos os niveles e, polo tanto, queremos seguir así a pesar das dificultades. Polo tanto, xa, eh, oxe, pois, bueno, congratularnos des, deste día da fotografía, pero, sobre todo, que sirva isto como dar un avance de que, Estamos traballando intensamente para que o tono fotográfico, o arenteiro fotográfico, eh, que este ano vai ser eh, outubro e novembro, o se adiantamos un mes por, por que, para non que nos pille as navidades, eh, vai ter moitas relevancias, especialmente creemos por o persoase que vai vir a estar con nos, eh, seguindo un pouco a estela do que fixemos o ano pasado con Cristina García Rodero, e aparte disto, vamos a dar un homenaxe a un fotógrafo carvinés que anunciaremos en un momento y que por lo tanto estamos muy contentos de poderlo hacer así.